entendida en sentido amplo, non? Entendido máis no sentido de Andy Warhol que no sentido de Shakira. Basicamente voume referir a un dos meus ídolos grandes da nosa cultura, Manuel Antonio, cando dicía que eran a santa, non? O bardo e o rebelde, non? Santa porque non lle deixaban dicir algo máis fuerte, polo visto, que ainda se quería revirar máis. Evidentemente revirábase contra o mismo que se reviraron as miñas compañeiras, Acho, non? Nas súas intervencións, que é rebelarse contra esa imaxe intocable. As santas están mortas, non? As santas non viven. Quen vive é con quen podes dialogar, non? A quen podes poñer do dereito e do revés. E precisamente eu creo que diso era do que se queixaba Manuel Antonio, non? Porque evidentemente se imos a obra, que é unha cousa que tamén coincidindo con elas demasiado poucas veces se fai, ler directamente a Rosalía, pois vemos que no famoso poema que Anxo é especialista en recitar, non? Definitivamente está na parte da costureira e non da parte da santa, non? Miña santiña, miña santasa. Casualmente miña nai é costureira, ou foi costureira, antes de se jubilar. Eu de pequeno, para min, miña nai e Rosalía eran a mesma persoa. A parte parecíanse moito nas fotos, non é impresionante. Entón eu, cando lle explico así aos rapaces e as rapazas, non novas, quen son os tres do resurdimento, díxolles que son a popi, o heavy e o punky, non? A popi sería Rosalía, ese rollo popular, non? De poñer en valor a cultura popular, o heavy, o bardo, sería Pondal, non? Con toda esa mitoloxía que se montou aí, igual que os como... É máis un heavy Manowar que un heavy Metallica, non? Sí, sería un pouco heavy. E pois o punky, que sería Curros, non? Máis punky que creo que ainda non é ninguén. Ninguén conseguiu chegar igual un pouco aí, non? A rebelarse con presupostos actuais nunha sociedade que distaba moito de ser como a hoxe, non? Entonces, ademais, penso que Curros fixo unha das primeiras cancións pop, que realmente funciona aínda como canción pop. Fixo, ademais, na idade de facer pop, que é con 17 ou 18 anos, en Madrid, que é unha noite na ira do Trigo, non? Na súa versión era unha noite no xardín, sempre que pasa que non hai xardíns, non? É como veraneo. Veraneo sempre me pareceu un castelanismo, flipei. Cando fui a adicionar a la academia, mirei que estaba sentada. Veraneo, ninguén. Vale, pois entonces, nada, a mí gusta me facer historia do posible, rebelarme contra esa santificación, non? Un pouco, como se fose providencial, Dios mío, se non estirar Rosalía non existía nada, é verdad, non? Que tamén hai que ver como sería Galicia se non houvese Rosalía, non? Pero tamén hai que pensar, esta é a pregunta que preside a miña disertación, como sería o pop en Galicia se se basease en Rosalía, realmente, non? E non en Shakira. Shakira ten eses versos fantásticos que, por exemplo, entre a súa vastísima obra, podemos destacar aquel de Contigo mi vida, quiero vivir la vida, lo que me queda de vida, quiero vivir contigo. Entonces, repite vida con vida 3 veces, ¿no? Os tipos tamén lle pasan, Juanes. Y en la distancia te puedo ver cuando tus fotos me siento a ver. Y en mí recuerdo tus ojos. Ver. Cuando tus fotos me siento... O cuarto verso, reutilizo y fuera. Cuando tus fotos me siento a ver. Esta é a base do pop en Galicia, desgraciadamente. Temos moitas outras exemplos, non? Pero tamén, dixo Andrés do Barro. Andrés do Barro, meu home, podía botar un pouco máis de Rosalía, non? Porque cando día aquilo de... Tiña que haber na miña vida que andaba tanto tempo que non é meu. Tiña que pasar a miña vida, non andaba tanto tempo que non é meu. Iso é de comentario de texto, porque non se sabe o que di ese home aí, non? Podía perfectamente botar mal, non? De textos de Rosalía. Eu quixera que deixaran de ser, o mellor colocaba ben os pronomes, non? Claro, temos despois a grandísima Ana Quiro tamén, non? É dicir, en vez de... Que bonito sería Ana Quiro, por exemplo,
dicindo por exemplo, se o mar tivera barandas, iría te ver o Brasil, pero o mar non ten barandas, meu amor, por onde ir? En vez de pelotas é un estado que non Brasil. Meu tío que é brasileiro bailar pelotas non é sabido, non? É a presencia que ten Brasil con a súa vastísima música e o seu pop absolutamente alucinante e autoxestionado, non? E autoproducido. É dicir, un país prácticamente non necesita importar prácticamente música, pois, bueno, nos no noso pop temos pelotas, que é un estado que non é Brasil. Ben, nós pertenzo a unha plataforma poético-musical que se chaman Os Labrejos, non? Dos tempos dos Spundix, no que estou con meu irmão García. Antes estaba con Silverio, non? Baterista tamén que fora de Xenreira, hoxe en día emigrado, non? Na emigración. Nós fechábamos os concertos, en vez de despedirnos do público, despedíamos do país e da vida de todo, non? Porque podía pasar calquera cousa despois dun concerto noso, aos nosos organismos. Unha vez tocamos en Marselle, que decirvos que, bueno, acabamos, o referido Silverio acabou facendo un topo de xabaril no monte, onde quedou a dormir, debaixo dunhas xestas. O García, que cambiou a orde de todos os grupos para poder tocar primeiro porque estaba mal da horxa, joder, en vez de concierto ata que escampe, que era o último grupo que tocaba, ás 3 da mañá, e eu dediqueime a facer as beiras a un rapaz que me gusta moito, literalmente, non? En plan satélico. Bueno, entonces despedíámonos da vida e de todo con esta canción. Bueno, tamén hai que dizer que houve moitas versións, non? Tamén, para ser xustos, boas. A letra de Salía. Estaría a Xustiza pola man, non? Ese proto-escrache, non? A tipa vai ao paso a montarlle salía o Cristo, non? A protagonista, non? E xente se viva, a ver, está. Entonces, esa canción, evidentemente, de apoloxía do terrorismo feminista, non? Hai outras, concretamente na Iben o Maio, non? Tamén despois botarei unha. E está a Amancio Prada, non? Amancio Prada, de Adiós Ríos, Adiós Fontes. Bueno, nós os labrejos facíamos unha versión un pouco distinta. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regalos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde me criei, ortiña que quero tanto, viñas que planteei, prados, ríos, arboledas, pinares que move o vento, pasareños piadores, casiña meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campainhas timbradoras da igresiña do lugar, amoriña das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiños ante o millo, adiós para sempre, adiós, hai vos quedades, hai vos quedades, hai vos quedades, hai vos quedades entre curas, frades e militares. Oh, baby, I gotta go now. Oh, baby, I really gotta go now. Really gotta go now. Oh, I gotta go now. Oh, I gotta go now. I gotta go now. I gotta go now.
Galicia, ti non tes patria, ti vives no mundo soia. O mundo asemellase a Galicia, o universo asemellase no mundo a Galicia.